Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo, onde queira que esteades. Son Antón García Fernández e falo vos dende Jackson, aquí nos Estados Unidos de América, no estado de Tennessee, para anunciarvos que esta mesma semana volta o Bar Celeste. Sí, despois deste descanso polo verán, volta a tempada da Liga, da Copa, en este caso tamén do Eurocelta na Europa League, e iso quere dicir que volta tamén o Bar Celeste. E comezaremos esta tempada número 8 xa do Bar Celeste este xoves día 14 de agosto cara ás 8 da tarde noite en Vigo, cunha emisión en directo na que faremos unha previa desta tempada tan importante, esta tempada na que o Celta volta a Europa, na que o Celta volta á Europa League facendo o que xa prometera hai moitos anos, hai uns 8 anos aproximadamente, Iago Aspas. Voltaremos a Europa e efectivamente o Celta volta a Europa e tamén volta nesta oitava tempada do Bar Celeste o noso programa que se emitirá, como sempre, semanalmente en directo. É moi posible que haxa outros vídeos tamén, pero cada semana haberá unha emisión en directo e comezamos este xoves, día 14 de agosto, cara ás 8 da tarde e noite, cunha emisión en directo que será previa da tempada, con varios convidados e convidadas que xa teñen moitas ganas de voltar a pasar polos micrófonos e polas cámaras do Bar Celeste despois destes meses de descanso, e será, ademais, unha emisión en directo na que, ademais de falar da previa desta tempada tan importante, pois analizaremos o que é o equipo nestes intres, un equipo con algunhas incorporacións, a última, que agardo que non derradeira, a de Borja Iglesias, que hoxe mesmo chegaba a Vigo para asinar contrato co Celta. Falaremos das fichaxes, falaremos da pretempada, da situación na que se atopa o Celta dende o noso punto de vista e dende o punto de vista dos nosos convidados, a situación na que se atopa o Celta para afrontar unha tempada tan importante, tan ilusionante e ao mesmo tempo tan exixente pros homes de Claudio Giraldez. Vai ser unha tempada moi especial, a oitava do Bar Celeste, con todos os contertulios, con todos os colaboradores que xeralmente pasan polo Bar Celeste, e algunhas sorpresas. A primeira desas sorpresas vou xa presentala, e que continuamos, por suposto, coa avaliación dos xogadores por parte da audiencia do Bar Celeste. En cada programa en directo podedes dar 5 puntos ao mellor xogador do partido, 3 puntos ao segundo mellor e 1 punto ao terceiro mellor. Iso non cambia e, por suposto, non tedes por que dar todos os puntos nalgún partido en particular, pero 5 o mellor, 3 o segundo mellor e 1 o que está no terceiro lugar do podio. Pero o que sí cambia, no que sí que hai trocos, é na porra, porque haberá máis puntos nesta porra. Non será simplemente que os acertantes acadarán puntos polo resultado, por acertar o resultado, senón que acadarán puntos deste xeito. Primeiro, por acertar a quiniela, un X ou X ou 2, un X ou 2, iso dá un punto. Se ademais diso acertade o resultado, 2 puntos adicionais, xa son 3. E se ademais diso acertades os goleadores do Celta, haberá un punto por cada un deses goleadores. Por exemplo, se o Celta gañase o partido perante o Xetafe, que abre a Liga por 2-0, poderíades ter
un total de 5 puntos, acertando a vitoria do Celta, o resultado e os dous goleadores dese encontro. Isto penso que vai facer que a porra sexa inda máis interesante e que haxa inda máis competición entre a audiencia do Bar Celeste nesta tempada tan importante e tan ilusionante para nós, para o celtismo, para os xogadores, para o equipo, para todos os celtistas ao longo do mundo que seguen o Bar Celeste. Entón, repito, tedes unha cita esta semana, o xoves 14 de agosto, cara ás 8 da tarde noite en Vigo, por suposto, na canle do Bar Celeste en YouTube, emisión en directo que dá comezo a 8ª tempada do Bar Celeste, emisión de previa da tempada 2025-2026, da tempada do Eurocelta. Eu estarei ali, Antón García Fernández, e tamén o meu bo amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez, con varios contertulios, varios colaboradores que se achegarán polos micrófonos e as cámaras do Bar Celeste. Xoves 14 de agosto, cara ás 8 da tarde noite en Vigo, comeza a 8ª tempada do Bar Celeste. Agardámovos ali e, hai que dicilo, para comenzar esta 8ª tempada do programa, increíble que xa esteamos na 8ª, pero é un placer poder estar con todos vos e con todas vos ao longo do mundo. Hai que dar ese berro celeste para comezar esta 8ª tempada, esta Eurotempada con este Eurocelta. Como sempre, o de sempre, a la Celta!